Dirixir unha pequena ou mediana empresa é un acto de fe. Cada día hai que tomar decisións, investir, asumir riscos e confiar en que todo saia ben. Pero ás veces o inesperado golpea onde máis doe. Unha avería no local, unha inundación, un fallo informático ou mesmo unha reclamación dun cliente. En ese momento o importante non é só o que construíches, sino como o protexes. O seguro para PEMES está deseñado precisamente para iso, para protexer o corazón do teu negocio ante calquera eventualidade. Cobre os danos materiais, como incendios, fugas de agua ou desastres naturais, a maquinaria, o equipamento, os sistemas informáticos e ata os bens do personal. Pero vai máis aló. Tamén inclúe a responsabilidade civil da empresa para responder fronte a terceiros e os gastos derivados da interrupción da actividade. Unha cobertura clave para cando un día parado supón pérdidas. Pensa no que significaría unha semana sen poder abrir o teu negocio ou unha caída de servidores que bloquea as túas vendas en liña. Cunha póliza adecuada, eses imprevistos non se convirten en crisis, senón en situacións que podes asumir con calma e respaldo. Por iso en Cosnor deseñamos cobertura a medida, analizando a túa actividade, os teus activos e os teus tempos vulnerables, para anticiparnos aos riscos antes de que ocorran.